Este año también en Tacón se armó el Belén, aunque todo estaba en contra, María y José llegaron de nuevo buscando cobijo. Estamos buscando pousada. Pousada, bueno, pois non fai moito frío. Mal sea que non topedes por aí. Lo encontraron, un pesebre improvisado en el interior de la iglesia, un escenario más pequeño para un Belén mermado. La despoblación del rural lo dejó sin animales. Bueno, casi, ni mula, ni buey, ni caballo para los reyes. Sí, este ano debido á crisis hubo recortes en camellos. Tuvemos que vir camiñando. Pero llegaron ante el recién nacido, que tampoco fue fácil de encontrar, porque la crisis demográfica dejó al Belén de Dacón tocado. Vaise perdendo. Aquí participaron familias inteiras, de hasta 15 miembros. Hubo épocas en que chegamos a participar aquí solo do pueblo, pois arriba de 150 persoas. De cando éramos nós nenos había moitísima máis xente, pero tamén o sitio era diferente. Que agora non hai nenos no pobo este ano, entón os que estamos medio de fora, medio de aquí, volvemos. Así que 60 personas se desdoblaron para mantener viva una tradición de 27 años. A esta representación no le falta detalle y aunque han tenido que cambiar de escenario y son menos, lo viven con la misma intensidad. Además, ya advierten que hay Belén para rato. Mentras haxa nenos Xesús habrá ilusión. Aínda que sea así algo pequeniño, vámoslo seguir facendo. Sempre saímos adiante. Salen por convicción, por tradición y por la ilusión de todo un pueblo que lucha contra el éxodo del rural para mantener viva su Navidad.